que realiza o aparato circulatorio. O latexo cardíaco. O latexo cardíaco é un movimento constante que sirve para que a sangue circule. Está formado por dúas etapas. A diástole, que é cando o corazón dilátase, e a sístole, que é cando o corazón contrase. A circulación da sangre está composta por dous circuitos, o xeral e o pulmonar. O circuito xeral. O sangue entra polas veas cavas ata a aurícula dereita. Desde a aurícula dereita pasa ao ventrículo dereito. Logo vai aos pulmóns pola arteria pulmonar. Ali deixa o dióxido de carbono e cárgase de oxígeno. O oxígeno entra na sangre e a sangre pasa á aurícula esquerda. Aí comeza o circuito xeral. O circuito xeral. 1. A sangre cargada de oxígeno e nutrientes pasa da aurícula esquerda ao ventrículo esquerdo. 2. Dos ventrículos pasan as veas. 3. Das veas a sangre circula e pasa as grandes veas